dicía, foi asesinado o 12 de agosto de 1975. Resaltaban en Moncho Reboiras varias características, sobre todo a súa honradez, a súa integridade moral e sobre todo o seu amor a Galicia. Defendía a clase obreira galega e as clases populares dun xeito radical e definitivo, e tiña sempre na súa mente a creación de organizacións galegas propias para defendernos os nosos dereitos. Moncho Reboiras conocino no ano 69, era un rapaz, 19 anos, eu son algo maior que él. Era asiduo da Asociación Cultural de Vigo, donde realizaba activismo cultural en pro da lingua e a cultura galega. Tamén tiña moi boas relacións co pai xesuíta Xaime Seixas, dos xesuítas de Vigo. Era un home progresista, galeguista, e moitas veces nos deixou as súas instalacións para facer actos de solidaridade cos traballadores represaliados, como por exemplo o 30 de abril de 1969, que varios compañeiros nosos de Citroën, Barrera, Duncano foron detidos pola policía, encadeados. Fixemos un peche solidario ali, Toicas Obreiras de 1972, en unidade de acción precisamente con esta organización obreira. Lembro minda o pacto que fixéramos no Parque Castrelo unha fría noite de xaneiro 72, e ali comprometeuse de feito a levar adiante e enfrentar as loitas que de seguido viñeron, porque o 1972 non foron simplemente as loitas que se reivindican moi de setembro, foi desde principios de ano hasta setembro do 72 unha loita que levou a vanguardia dela casi sempre a Organización Obreira, xa digo, en estreito contacto co Frente Obreiro do PEGA de Moncho Reboiras, coas cales non se permitía aos traballadores o seu máis elemental dereito, que era o loitar polo posto de traballo. Non podían traballar porque estaban nunha lista negras, como se fosen delincuentes. O único delito seu foi haber loitado polos dereitos e a reivindicación dos traballadores e do povo galego. A última vez que miramos a Moncho Reboiras foi no ano 75 tamén, en Xullo. Traballábamos, tanto meus compañeros como eu, no Asteleiro Freire en Bouzas, e tiñamos un conflito laboral e viñeron solidariamente a prestarnos axuda o compañeiro Xosé Alce García Méndez, alias Felipe, un militante obreiro que había sido xurado de empresa no Asteleiro de Freire hasta febreiro do 72, que foi detido pola policía e despedido. E con el viña Moncho Reboiras, moi caracterizado porque, debido a súa actuación por todo Galicia, a súa actuación político-sindical, era acosado e perseguido polas forzas represivas do réxime franquista. Viña cunha perruca moi grande e un bigote ao Pancho Viña, casi non o conocíamos nós. Logo viu uns días máis tarde, entre o 18 e 22 de xullo de 1975, a traernos unhos manifestos con motivo da celebración do Día da Patria Galega de 1975. Aos poucos días enterámonos da súa tráxica morte, do seu tráxico asesinato, con moito pesar e emoción por parte de todos os que o conocían.